Non nos damos defeito do trepo. E tu sabes como se enreda? Cando caralho. Toda esa que tiña algo de erva e esa, sabes? Tiñase algo de erva e esa. Non pasa nada, que es un pino e todo nunha ocupando e tamén pan aí. Botaron os bollos aí na cociña para o pan deles cada... Bueno, aquí temos o técnico e o que organiza todo isto, Julio Rodríguez de Castelo, da Casa de Padorno. Gracias a él organízase todo isto, ten a conexión das máquinas, a procura de que funcionen e todo iso. A ver logo, este ano hai algunha peculiaridade ou é igual que a todos os anos? Bueno, este ano aumentou algo a cousa, agregouse, non sei, un amigo, e os amigos, pois, hai que axudarles no que se pode. Aquí tedes todos vos axudades os veciños uns aos outros e veixo que aquí hai unha roga que ainda sobra xente para mallar. Aquí había xente para dúas máquinas. Bueno, é tamén admirable que tedes máquinas en comandita e entre varios veciños, tedes varias máquinas, non solamente para mallegas, sino para outras cousas. Bueno, hai que telas porque son necesarias e agora, como quedan poucas, tuvemos que compralas. Aunque teñen pouco uso, pois tuvemos que compralas. Claro, e así, entre todos, pois podese ter un pouquiño de todo, claro, porque xa que as extensións son máis pequenas. Cada vez hai menos traballo deste.
E bueno, que xeito ten, por que motivo se fai esta mallega, estas mallegas, que xeito ten? A donde vai despois o trigo e todo eso? Bueno, o trigo xa usámonos para uso noso, para comernos, e a palla pois é para facerlle a cama aos animales. É porque aquí ainda se sigue, digamos, conservando algunhas tradicións de sempre, de toda a vida, non? Claro. Os cochos, cebanse cochos, faise a matanza, e fanse entre todos os veciños, é así. E se queres comer natural, tens que facelo na casa, senón... Exacto, procurades ter cousas naturales feitas aquí, cosechadas aquí. Se queres comer natural, ten que ser así. Claro, é verdad, facedes o pan de vez en cando, as empanadas... Cebamos os cochos, os polos, conejos, pitas, todo eso. Claro, todo que é natural para a vida no campo e axuda a vivir unha familia e todo eso. E así chegaremos ao largo da vida máis fuerte. Aí está. Bueno, pois Julio, agradecemosche a túa colaboración e a túa forza que lle das ao pobo para que se organicen estas cousas e non se perda a tradición galega da mallega, da matanza e de todas as outras labores do campo feitas en roga, feitas ca axuda dunhos veciños aos outros. Vale, gracias a vos.